Kiko Veneno, Hueco ou Galician Army soarán en Ribeira. Os artistas pasarán polo municipio ao longo deste verán durante as festas de agosto e pola patroa. O verán é sinónimo de música e de seguro non faltará este ano. O Concello de Ribeira vén de anunciar parte do cartel de artistas de nivel nacional e internacional que chegarán ao municipio nesta época estival, polo que xa se coñecen algúns nomes que de seguro non pasarán desapercibidos tanto nas festas de agosto como na patroa. Vamos a presentar a actuación de Hueco o día 1 de agosto. Hueco é un cantante de Plasencia que debutou con un disco que se chamaba Pa mi Guerrera, que foi un álbum do ano 2006. Durante aquela presentación tuvo máis de 100 concertos tan solo en España. Esta canción ten a día de hoxe máis de 3 millóns de visualizacións en YouTube e 6 millóns de reproduccións en YouTube Music. É tamén autor de Mirando al cielo, que é un dos seus temas máis populares. Canción que ten máis de 36 millóns de reproduccións en Spotify e 8,2 millóns de visualizacións en YouTube. Hueco estará en Ribeira o 1 de agosto, venres das festas, e actuará en fronte á Lonxa Bella, o igual que tamén o fará Galician Army, que son uns produtores e DJs galegos que teñen unha proyección importantísima tanto a nivel autonómico en Galicia como a nivel nacional. Este ano van a estar no Son do Camiño, no Festival da Luz, en Portamérica, en Sonorama, no Caudal Fest, no Atlantic Fest e tamén nas festas de Ribeira. En breve, ao día 5 deste mes, que vai a entrar o día 5 de xuño, estrenarán o seu novo disco que se chama Valuria. Galician Army é un tipo de produtores galegos que apostan por facer unha fusión do que é a música electrónica máis actual coa música tradicional galega. Estes dos concertos desenvolveránse na esplanada próxima á antiga Lonxa, logo do éxito que tivo o ano pasado entre a hostalería. Ademais serán o venres por unha razón. O ano pasado foi o primeiro que facíamos este goberno, pero agora está todo preparado, vai ser un viernes para non ter ningún problema co sector do mar, porque a xente que o ano pasado tiña problemas para ir ao hielo, para estirar un aparello, pero este ano non vai ser así, porque como é un venres, o sector do mar aos venres párase e non vai estar máis claro que nunca. E o 13 de setembro vivirase un concerto que Suárez Puerta definiu de diferencial, o de Kiko Veneno. Un autor recoñecido, pois é autor de discos tanto con Camarón como Volando Voi, que fixo no ano 92 Échate un cantecito, Echo de menos, Lobo López ou en Mercedes Blanco, que son canciones coñecidas por todo o mundo. No ano 2021 Kiko Veneno colaborou con Z Tangana e fixo a canción Los Tontos. Actualmente a canción de Los Tontos a día de hoxe, que estuve comprobando, ten cerca de 77 millóns de reproduccións en Spotify. Vamos a ter un concierto de él no que vai a tocar todos os seus grandes éxitos ao longo da súa carreira. Kiko Veneno tocará o vindeiro 13 de setembro pola patroa na Praza do Concello.